Por que cada vez existen máis etiquetas? Que se lésbica, gay, bi, trans, intersexual, queer, asexual, aromántica... Por que é necesario pôr un nome a cada mínima cousa que existe ou que experimentamos? Non podemos viver sen nomes, sen etiquetas, libres, e xa está. Pois non é así de fácil, senón non estaríamos a loitar tanto. E hoxe veño aquí a explicarvos un pouco por que son necesarias as etiquetas e que é todo este debate, por que existen varias posturas alrededor delas. Para entrar neste debate e para despois entender debates como se a etiqueta pansexual existe ou se a xente é simplemente bisexual, temos que falar primeiro de para que serven as etiquetas, por que están aí. Eu sempre gosto de explicalo cunha metáfora. Se eu todos os días paso por un corredor onde hai unha mesa no medio e eu nunca a vexo porque non son capaz de vela e tropezo con ela, esa mesa para min está a supor un problema. Que podo facer para arranxar iso? Pois podo falar cunha outra persoa para dicerlle: ei, nese corredor hai unha mesa que me está a supor un problema, podemos facer algo contra esa mesa en concreto? Teño unha palabra para chamar esa mesa, teño unha palabra para comunicarme con outras persoas e dicerlle que é o que me está a facer dano, polo que estou a sofrer, e pedirlles axuda para solucionar ese problema. A miña visón das etiquetas é algo semellante. Eu por que digo que son trans? Porque a día de hoxe, ser trans na sociedade aínda supón certas dificultades, non polo feito de eu ser trans, senón polo feito de como a sociedade se comporta en base a que eu sexa trans. Moita xente insulta as persoas trans sen coñecelas, moitas persoas trans están en paro ou non teñen o seu nome real no DNI. Para comunicar toda esa serie de problemas e para poder reivindicar todo iso que nos pasa, precisamos unha palabra para poder denuncialo, así como precisamos unha palabra para indicar que hai unha mesa no medio dun corredor que nos está a supor un problema. E ás veces é un pouco o que non se di como se non existise. Todo o mundo asume que tes que nacer, tenenche que impor un xénero e tes que sentir ben con ese xénero, cando hai moitas persoas que non saímos diso. E agora que xa sabemos para que serven as etiquetas, por que há tantas? Por que cada vez parece que há máis e máis etiquetas e cando parece que as sabemos todas, de súpeto aparecen outras? Ben, pois para isto eu gosto sempre de explicalo en dous puntos de vista que hai dentro da propia comunidade LGBTIQA. Sabendo a utilidade das etiquetas e simplificando moito, porque estes vídeos son para entender as cousas dun xeito máis fácil, há dous tipos de persoas en canto a elas. O primeiro tipo é aquelas persoas que reivindican as etiquetas como un lugar político, é dicer, algo estratégico para reivindicar, para aunar moitas persoas con diferentes existencias e experiencias que teñen en común a opresión que sofren. É dicer, as etiquetas como un lugar moi grande onde caben moitos tipos de persoas diferentes que teñen moitas cousas diferentes entre sí, mas que teñen en común a opresión que sufren e de algún xeito hai que aunalas para loitar en conxunto. O outro tipo de persoas entenden máis a etiqueta como algo persoal, algo que ten que definir a túa experiencia até o mínimo detalle. Para entender estas dúas posturas que poden parecer un pouco raras e que non sempre é ou A ou B, hai persoas no medio destas opinións, podemos ver algúns debates, como por exemplo que seguramente vistes por redes sobre debemos dicer que unha persoa é bisexual ou pansexual ou incluso aparecen etiquetas como omnisexual. Ben, o certo é que isto nos serve para exemplificar todo o que dixemos antes moi ben. A xente que se reivindica como bisexual empezou a reivindicarse así porque gostaba tanto dos homes como das mulleres. Que acontece? Que co paso do tempo fomos descubrindo que había persoas que non eran nin homes nin mulleres, o que chamamos xénero non binario. Se non sabedes do que falo, xa vos digo, teño vídeos sobre isto. Co paso do tempo, cando se descubriu que existían tamén persoas de xénero non binario, a bisexualidade adaptouse e agora defínese moitas veces como que a persoa gosta tanto do seu xénero como do resto de xéneros. Que acontece? Que tamén foron aparecendo outras etiquetas neste tempo, como a etiqueta de pansexual. A xente pan é aquela que sente algún tipo de atracción para persoas independentemente do seu xénero. E a xente omnisexual defínese tamén como atracción por todos os xéneros, mas tendo preferencia por un en concreto. Estas son as definizóns que se dan hoxe en día para estes termos. Que acontece? Que moita xente só se reivindica baixo a etiqueta de bisexual porque sinte que a opresión para todas estas persoas é a mesma, entón que é máis útil aunar a todo o mundo baixo a etiqueta de bisexual, como ferramenta política. As persoas que entenden que as etiquetas teñen que representar até o mínimo detalle da súa vida afectiva ou do seu xeito de viver as cousas, empregan outro tipo de etiquetas como pansexual ou omnisexual.
Despois tamén hai outro tipo de debates sobre se empregar máis etiquetas que bisexual e bífobo ou non, porque invisibiliza a bisexualidade. Estas cousas son moi complicadas e non nos vamos meter aquí. Só quero que vos quededes con que hai xente que emprega só unha etiqueta para aunar moitas experiencias e hai outra xente que decide crear máis etiquetas para ser máis específicas e para ter máis concreción. Mas non podes deixarnos con todo este debate e marchar xa. Ben, eu o que vou facer agora é expor algunha conclusión persoal, mas isto é sobre todo opinión, porque cada persoa orienta as loitas dun xeito ou doutro e podemos debater, e é moi útil debater, e é moi necesario debater sobre cal é a opción correcta ou se existe sequera unha opción correcta. Por un lado, quero comezar dicendo que ás veces é normal que empecemos a reivindicar realidades que antes estaban máis ocultas, e é normal que queramos poñerlle nome, como no caso do xénero non binario. Antes existían persoas que saían dese binario noutras sociedades ou incluso na nosa propia sociedade, mas non tiñan unha etiqueta para reivindicarse en moitos casos e non tiñan unha etiqueta que fixese que a sociedade soubese que existisen, o que falábamos antes. Se non tes nome é como se non existises. Mas por outra banda, tamén temos que ser conscientes da carga histórica que teñen certas etiquetas como lésbica ou gay e da luita que houbo detrás e de como a sociedade empezou a recoñecernos con esas etiquetas e da utilidade que esas etiquetas teñen. Ao final, se falamos de bisexual xa é algo recoñecível para a sociedade e se empezamos a fragmentalo en pansexual, omnisexual, se cadra nos perdemos entre tantos nomes. Non o sei, porque tamén cando apareceu o nome de non binaria a sociedade non o coñecía e agora estamos luitando para reivindicalo. Mas penso que xirar todo arredor dos nomes de se temos que criar máis ou ficar cos que xa temos e criar unhas luitas internas cancelándonos mutuamente por empregar un nome ou outro non é o máis útil. En vez de preguntarnos se unha persoa é bisexual, pansexual, omnisexual ou cal das etiquetas é válida, se cadra deberíamos destinar máis forza ou recursos a luitar contra a LGBTIQ-fobia, que ao final afectanos a todos, chamémonos pansexuais ou bisexuais. Ollo, non estou a dicer que o debate non sexa necesario, senón que ás veces pasamos demasiado tempo discutindo e non debatindo e poderíamos gastar esa mesma enerxía en vez de enfrontarnos entre nós para enfrontarnos contra as persoas que realmente nos atacan. E tamén sí que é necesario luitar contra certas etiquetas que sí que son prexudiciais, como aquelas persoas que en internet e baixo un movimento moi minoritario intentan reivindicarse como persoas que lles atraen outras persoas menores de idade, que isto é pedofilia, e obviamente hai que condealo. Dito todo isto, e sabendo que este vídeo probablemente deixase máis dúbidas das que resolvese, mas penso que iso tamén é útil e eu gosto moito dos vídeos que deixan dúbidas, vou vos recomendar un libro, como sempre fago, para que pensades máis sobre o tema ou descubrades outras realidades. Neste caso non vai ser un libro de literatura galega baixo o prisma de que non foi escrito aquí, senón que foi escrito por unha autora catalá. O que pasa que temos unha tradución feita por Edicións Embora que é Fodemos, de Belo Lid, de que non falamos cando falamos de sexualidades. A verdade é que considero todo un privilexio ter isto traducido galego e tamén penso que é útil reivindicar as traducións en galego. Que é este Fodemos? Pois eu definiría este Fodemos como un manual para deconstruirse. É dicir, un manual para empezar a desaprender certas ideas que temos metidas na cabeza sobre a sexualidade, o sexo, as identidades, que pensamos que de toda a vida foron así ou que inconscientemente pensamos que son o único xeito correcto de pensar para facer sitio na nosa cabeza a outras ideas, outros xeitos de ver o mundo ou outros xeitos de relacionamento. Para min este Fodemos foi como o manual de educación sexual que nunca recebín e que sempre nos estamos a queixar de que non temos case acceso a educación sexual ou por menos a unha educación sexual realmente inclusiva e que teña en conta a diversidade, e aquí podemos topalo. Este libro está xenial porque ten unha perspectiva feminista, LGBTIQA, intenta deconstruir o binario, reflicte outros xeitos de relacionamento nos que non pensamos tanto pola nosa visón máis normativa como as non monogamias, reflicte tamén prácticas menos hexemónicas que nos ensinaron que era un pecado ou algo que non deberíamos facer. Ensínanos un pouco a pensar fora do que nos ensinaron, fora do que estamos tan acostumados a pensar que non concebimos que haxa cousas máis aló. Está xenial porque é un manual que serve desde persoas adolescentes ata persoas moi adultas, porque
sempre nos resta algo por aprender en torno a estes temas. Gostei moito tamén de algunha cousiña como que reivindique a necesidade dos cuidados e poña moita atención niso e tamén na necesidade dos autocuidados. Tamén fala de outros temas que podemos considerar máis afastados disto, mas que para min son intrínsecos, como os cánones de beleza, o consentimento, a virxinidade, de temas que ao final son tan tabú que moitas veces non temos unha opinión formada ou a opinión que temos é demasiado parecida ao que a sociedade nos impón. Xa vos digo, eu quería simplemente darvos unhas pequenas razóns para ler este libro porque considero que en canto empecedes a lelo xa non ides parar. Para que saibades un pouco máis de que vai de todos os xeitos, vou vos ler o comezo. Se a sexualidade fose un planeta, este libro non pretendería ser un mapa del. Mais ben unha navalla suíza. Unha navalla suíza prevé algunha das situacións coas que te podes topar cando saes a explorar, mas sobre todo é útil porque ofrece ferramentas dabondo versátiles para te axudaren en situacións imprevisíveis. A enxeñaría que deseñou o abrelatas pensaba niso, que necesitarías abrir unha lata, pero tamén o podes empregar para rañar nas costas, para limpar as unllas, para arrincar un cravo e para mil cousas máis que non se me ocorren porque nin vos son moito de ir de excursión, nin tiven nunca unha navalla suíza. Xa vos digo, velo lid, fodemos, en Edicións Embora. Dito isto todo, moitas grazas se chegastes ata aquí e espero que este vídeo non se vos fixese máis pesado, porque é certo que é un pouco máis complicado e tentei dar unha visón máis aberta para que podades vos reflexionar sobre o tema e construir a vosa opinión. Se gostades deste tipo de vídeos podedes ver a lista de reprodución que teño desta serie sobre o xénero, a realidade trans, non binaria, que deixo por aquí, e tamén deixo por aquí un círculo para que vos suscribades ao meu canal, que axuda moitísimo, así como axuda moitísimo que deades like, que comentedes o que vos pareceu, podemos incluso establecer un debate se queredes. Moitas grazas e un saúdo.